Se che pedimos que imaxines unha persoa científica, que ves? Un home con bata branca e pouco amigo de peitearse? Alguén xenial coas matemáticas e con poucas habilidades sociais? Un pouco excéntrico? Isto é Ciencia á Feira. Isto non é casual, é un estereotipo. Nas películas e series que vemos e nos libros que lemos, represéntase a ciencia como algo masculino. Mesmo se repasamos nomes de persoas científicas famosas, adoitan virnos á cabeza moitos máis homes ca mulleres. A realidade é moito máis diversa. Xuvenciencia analizou os prexuízos e estereotipos de xénero que condicionan a elección de estudos mediante unha actividade que recolleu máis de 700 respostas de alumnado de 31 institutos de toda Galicia. Queríamos pescudar que é o que bota para atrás as mozas para escolleren as carreiras que se denominan STEM. Que ven sendo isto de STEM? Pois son esas carreiras de ciencias experimentais e exactas, tecnolóxicas e enxeñarías, polas súas siglas en inglés. Un dos datos máis interesantes foi este. As rapazas sosteñen que elas escollen que facer despois do ensino obrigatorio porque teñen unha vocación ou porque queren contribuir a facer un mundo mellor e menos desigual. Pola contra, os seus compañeiros prefiren carreiras con máis prestixio e que lles proporcionen unha vida máis acomodada. E con todo, os estereotipos aparecen moi cedo. Os estudos evidencian que con só 6 anos xa moitas nenas creen que son menos expelidas que os rapaces. E non porque o sexan, senón porque interiorizan esa idea. As rapazas que participaron na investigación de Xuvenciencia sinalaron como principal eiva as matemáticas. Este fenómeno deriva moitas veces no que se denomina en ciencia social unha profecía autocumprida. Isto é, a forza de crer unha cousa falsa, acabamos por mudar o noso comportamento ata que a convertemos en verdadeira. Iso inflúe nas decisións académicas. Eles tenden a escoller máis enxeñarías e ciencias experimentais. Elas, con máis frecuencia, ciencias da saúde ou ciencias sociais. Pero atención, na avaliación do alumnado en Galicia e no resto do mundo, as diferenzas reais en matemáticas son pequenas. Son demasiado pequenas para explicar que as rapazas se sintan tan inseguras coa súa habilidade en matemática. O problema non é a capacidade, é o contexto. Os estudos sinalan que mesmo o profesorado pode sobreestimar o rendemento dos nenos en matemáticas e subestimar o das nenas, aínda con resultados similares. Somos prisioneiras da nosa cultura. O que necesitamos son referentes. Ver mulleres investigando, programando, liderando proxectos. Ter espellos nos que mirarse. Precisamos garantir que as moitas investigadoras que xa están nos laboratorios non abandonen as súas carreiras. Que non queden atrapadas polo champegañento, que non se vexan obrigadas a ser superheroínas que rachen os teitos de cristal. A diversidade non é unha cuestión simbólica. É unha condición para facermos mellor ciencia. Máis preguntas, máis perspectivas, mellores solucións. A ciencia é curiosidade. É esforzo. É creatividade. O futuro non se pode construir se deixamos fora a metade do talento. A ciencia tamén é nosa.